Como todos os días na última semana en Malpica, a praia está cuberta por un manto verde. Os veciños están sorprendidos ante a gran cantidade de algas que están chegando ao areal. Din que por culpa das altas temperaturas do último ano e da pouca forza das mareas deste verán. A praia maior de Malpica aparece cada mañá cuberta por un manto verde. Os operarios do concello retiran varios kilos de algas todos os días, pero o mar volve traer máis e ás poucas horas o areal volve estar igual. Nin che fai daño ningún, nin son venenosas, nin nada, pero hai unha aglomeración, como se unha especie animal entra nun hábitat que non é seu e podes reproducir e podes ser unha plaga, non? Sempre houbo algas na praia maior, pero nunca tantas como agora. Os veciños creen que é por culpa do bo tempo deste ano. Dicen que pode ser porque como hubo un inverno moi quente, pois claro, creceu máis o verde, entón claro, por iso hai tanto. Últimamente, nestas últimas 2 semanas están chegando mareas mortas, quere decir que a auga ve moi despacio e trae as algas. E cando a marea baixa, como ten pouca forza, quedan varadas na area e por iso temos tantas estes días. Outros puntos da costa galega están a recibir tamén cantidades exageradas de algas este verán.